benvidos a este novo programa de Conversas da Memoria que hoxe xira ao redor da figura e da obra literaria do poeta cangueiro Bernardino Graña, quen ven de celebrar o seu 90 aniversario. Nestas conversas contaremos con Marta da Costa e Heitor Mera. A poeta Marta da Costa é licenciada en Filoloxía Galego-Portuguesa, profesora e autora de numerosos libros de poesía e ensayo. Heitor Mera é tamén licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa, profesor, escritor, crítico literario e o maior coñecedor e investigador da obra literaria de Bernardino Graña. Ao remate destas conversas emitiremos o meu documental Bernardino Graña, o home que quixo vivir, do que participan o propio Bernardino e numerosas figuras do panorama literario galego. Imos aló. Que tal, Marta? Como estás? Ben, moi ben. Ben. E contenta de falar sobre Bernardino? Por suposto. Eu creo que sempre é boa ocasión de falar de Bernardino. É unha persoa, un escritor que merece pois a nosa atención, non? E entonces, evidentemente, encantada e agradecida, non? Xa. A quen coñeciches primeiro? A persoa ou a súa poesía? Pois eu primeiro coñecín a persoa, non? De feito, trouxen para aquí o meu ladiño o primeiro libro. Eu creo que este debe ser o primeiro libro que eu teño de Bernardino Graña, non? E de unha forma moi particular, porque é o premio que eu recibín por un certame de poesía, non? Un premio elixido por min. O premio do certame era un lote de libros, entón eu fun a editorial, deixáronme elexir e eu, entre outros, elexín este libro maravilloso, non? Sí, Despois sí. hai outro libro que para mí tamén é un libro de cabeceira, que é Profecía do Mar. Sí. E Profecía do Mar sigue sendo un libro de cabeceira para min, sigue un libro no que hai poemas os que compre volver, que quero ler, que sempre quero ler, que me gusta ler. E eu primeiro coñecín a obra. E sospeito que xa nese mesmo ano ou ano seguinte puiden velo en persoa, escoitar o recital nun dos festivais da poesía, non? E xustamente asociado ao Festival da Poesía teño guardado na miña memoria un feito que sempre lembro de Bernardino, non? A súa capacidade de declamación, non? Ese rapsodo que é Bernardino, porque é que nos puxo a toda a praza a corear canda el: dos que a ninguén ama, librémonos pronto. Dos que a ninguén aman, librémonos pronto. En que ámbito da poesía galega sitúas a obra de Bernardino? A ver, Bernardino, bueno, cronolóxicamente está xa situado, non? Un poeta das xeracións que comezan a publicar a mediados do século pasado, pero Bernardino a mí me interesa máis, eu creo que a persoa que mellor analizou cal era o valor de Bernardino e non só de Bernardino foi Xosé Manuel Millán Otero. Eu recordo, hai unha parte, hai un momento no que Millán fala de tres poetas que son Noboneira, Manuel María e Bernardino Graña. E digamos que é unha especie de tríade total que abrangue a totalidade do que é Galiza e que son poetas completos e poetas humanos, é dicir, que deixan perfectamente reflectido que é o ser humano e que é o ser humano neste contexto histórico e neste contexto espacial. E eu concordo plenamente con esa análise de Millán e por eso creo que, efectivamente, Bernardino, máis alá das etiquetas, máis alá de se pertence ou non pertence a unha determinada xeración, é un poeta fulcral, absolutamente importante no que é a poesía do século XX e tamén do século XXI. Este ano cúmprense 20 anos da catástrofe do Prestige. Quen foi unha das voces esenciais á hora de trasladar a palabra poética e empregar a palabra poética como palabra de denuncia? Bernardino Graña. Falas do Prestige,
falas do compromiso de Bernardino. Como chega a poesía a xente? Ou chega a poesía a xente? Non todo o que nos quixeramos. Aí eu creo que as poetas desexaríamos que a poesía estivese máis presente. Pero a poesía eu creo que chega, non? Bueno, poñamos un exemplo que atinxe a Bernardino. Só que a veces o mellor precisa unha pequeniña axuda, non? Neste caso, a pequeniña axuda ou grandísima axuda de un músico como foi Suso Bahamonde. Exactamente. Tantos non son quen de cantar como é vivir mañá sen a luz túa, non? Exactamente. E cando a poesía evidencia, aínda que para iso necesite un instrumento musical e unha voz, evidencia a súa potencia rítmica, esa poesía chega e se instala nas memorias das persoas, non? A poesía sigue sendo un arma cargada de futuro? Eu creo que é o lugar da reflexión e por iso tamén o lugar da toma de conciencia. Por iso se podría decir que sí, que sigue sendo unha ferramenta cargada de futuro. Eu prefiro de ferramenta. Non quero dicir nese contexto a palabra arma, porque eu creo que xustamente a poesía, comprendendo o verso, que a poesía o que fai é refugar da violencia, porque é a antítese da violencia a propia poesía, que é palabra, e en tanto que palabra que nos induce a reflexión dunha forma acougada a través dos sentimentos, pois é a antítese da arma, pero en calquera caso sempre cargada de futuro, non? E cando o poema di o que ten que decir, é o que queda nas persoas, é o que guardamos na memoria, fundamentalmente palabras poéticas. Por iso que, efectivamente, sí, é unha ferramenta cargada de futuro. E tes algún verso, algún poema, algún anaco que queiras recitar de algún poema, de alguna poesía de Bernardino? Sí, estou aquí buscando o dos mariñeiros de Cangas. Polo escuro do mar que vos contruba, aínda hai peixes de luz nos seus abrigos. Mariñeiros de Cangas, meus amigos, meus irmáns, esalitre, sol e chuva. Solte a ría un exército de naves, mariñeiros de Cangas, traede as liñas que, anunciando o fumazo das sardiñas, polos cons e cabezos cantan aves. Polas ondas, sen muros e sen diques, polo lombo do Atlántico azulado, brinca e bufa o arroaz, todo apurado, perseguindo os bonitos e os alcriques. Mais alá de sobrido, ti me guíes, mariñeiro de Cangas, ti me leves para ver os escumallos e os percebes e mirar dende a popa as illas cíes. Mais alá do cabalo e cabo home, da negra e deses baixos de biduído, mariñeiro de Cangas, vas perdido e o mar é un gran misterio que te come. Como ribes fantasmas aparecen dende o fondo, xurdindo nos ríos, extrañas ardentías e navíos e tristes afogados que amolecen. Pero rompe, que podes contra o medo. Dalle avante con forza, anque che doa. Contra noites e néboas pon a proa mariñeiro de Cangas e ven cedo. Ven loguiño a vender o peixe a Vigo e trae unha canción dos hondos mares para beber e cantar xuntos nos bares, mariñeiro de Cangas, meu amigo. Bueno. E moitas grazas, Leira, por este traballo. E a ti, un bequiño. Chao. Outro. Hola, Hitor, que tal estás? Moi ben, xa moi ben. E ti que tal, ben?
Ven por aquí a punto de celebrar o Magosto, así que ven. Alégrame, alégrame, aí estamos. Bueno, hoxe estamos reunidos outra vez ao redor da figura e da obra de Bernardino Graña, que vai cumprir os 90 anos. E antes falaba con Marta da Costa e preguntáballe que o que temos que facer para que a poesía chegue ao conxunto da sociedade con esa forza que ten e a forza que ten a poesía de Bernardino. Bueno, hai varias variables. O Bernardino, en algunha conversa, ten dito, por favor, leden, esa cuestión principal, que o leamos. Non, menos homenaxes, dicía, saímos a niños e máis ler os textos. Que o que temos que facer para que a obra de Bernardino e a súa figura, hoxe para mí no gran poeta galego vivo, chegue ao conxunto da sociedade e haxa unha mínima sensibilidade institucional para que eso sexa feito? Eu creo que é un traballo de todos, é dicir, administracións, entidades privadas, chamo a atención sobre todo que foi, desde o meu punto de vista, o eido desde o cal se reivindicou máis a súa figura, o asociacionismo, é dicir, Bernardino, dentro dese recoñecemento que ten, se alguén o fixo posible dende o punto de vista da visualización e valorización da obra e da figura, foi o asociacionismo cultural, nomeadamente a CEPA, en Cangas, entre tantos outros. Lembro algunha homenaxe na Coruña hai unha década, aproximadamente, na que estaba detrás o compañeiro Xurxo Souto, que foi absolutamente brutal para estender a obra de Bernardino naquela zona, na medida que incluso se fixo dun verso de, bueno, dunha das sentenzas de Bernardino, unha especie de himno, aquilo de Medre o mar, non? Por aí arriba, Medre o mar, ese Medre o mar é Bernardino. Por iso é unha maneira extraordinaria que fixeron por ali arriba de visualizar a súa obra. Asociacionismo e logo as administracións que apoyen, que acompañen, que estean ou non. Pero fundamentalmente eu creo que o asociacionismo que debe de estar aí. Es de editar un libro, hai aproximadamente un ano, sobre as cartas de Bernardino. Que é o que atopamos en esas cartas, en esa correspondencia? Ben, é unha... as cartas, ese libro, ten documentación epistolar dende os tempos do Bernardino mozo, adolescente, os tempos de Alba, cando reseñaba, incluso chegou a ser membro do Consello de Redacción de Alba, e tiña relación con outras revistas literarias do país, ata finais dos 80, principios dos 90. Había máis material que non chegou a min, pero ese material, digamos, máis próximo no tempo, máis próximo anos, non se conservou. O que atopamos é unha progresión vital e literaria e dende unha viaxe desde o punto de vista da introspección e perspectiva histórico-crítica, incluso, da figura de Bernardino, moi interesante. A min me alucina, me chama moita atención, e a máis en tempos de versolibrismo rampante, en moitos casos, as cartas que lle enviaban directores de outras revistas literarias do Estado español, onde lle daban indicacións como debía de versificar correctamente. O tema da medida, o tema do ritmo, da rima, etc. Todo este tipo de imperfeccións que podían xurdir, que a día de hoxe, mellor, casi que son tidas como de cata minuta, daquela era importante, se facía patente e o corrixían. Entón, nesa medida, a parte do pai, que foi fundamental na súa formación literaria, a relación cos galeguistas e os literatos da época, tamén do Estado español, fixeron nel unha escola que deu, un poeta que, desde un punto de vista formal, non só conceptual, do melloriño que ten
que ten Galicia. Todo o mundo cita o Gato da Tasca Mariñeira como un dos cumios rítmicos da poesía de Galicia, eso ven por algo. En esas cartas te decatas porque puido chegar ese gato. Logo, bueno, claro, hai máis cartas nas que se fala sobre proxectos con outros compañeiros de xeración, con o finado de Franco Grande, con Ferrín, con moitos outros, nos que se fala das diferentes inquedanzas tamén persoais, o momento no que se buscaban a vida, acababan as carreiras, intentaban traballar, medos perante o franquismo tamén, a prudencia que debían de ter naquela época, e, pouco a pouco se pode ir percibindo como unha especie de narración do que foron experiencias vitais importantes na vida de Bernardino, e tamén se reivindican, indirectamente se reivindican cuestións que teñen que ver moito tamén con da dimensión que debemos de percibir de Bernardino como o feito de estar moi involucrado en proxectos como a Asociación de Escritores en Lingua Galega, fundador e primeiro presidente, ou a Fundación do PEN Club de Galicia, que nos demostra que cando había que estar, cando puida estar, estivo moi implicado. Unha trayectoria vital e literaria que se percibe. Bueno, antes de rematar e pasar a ver o documental Bernardino Graña, o home que quixo vivir, do que tamén participas, faime unha breve pincelada de Bernardino. Bueno, Bernardino é a emoción. Cando coñeces a Bernardino e convives, non só desde o punto de vista cultural, sino desde o punto de vista do día a día, acompañalo a ir ao supermercado ou irte a tomar un viño. En calquera faceta da vida de Bernardino un percibe un home entrañable, pura sensibilidade, pura emoción, humanidade e amizade, non? O Bernardino persoa está incluso por riba do Bernardino poeta ou literato. É pura emoción. E supoño que, afortunadamente, soubo canalizar para ben da historia da literatura galega todas as virtudes, todas as bondades, nunha obra, nun legado literario excelso, magnífico. Ben, grazas, Heitor, e vemos o documental. Fantástico, veña. Bueno, unha forte aperta. Chao. A ti, San, grazas. Chamábamos o Quixote, alto, delgado, case nos osos. Con lentes e barbado, a pesar da súa delgadeza, capaz de ocupar un escenario inteiro. Foi un nómada, unha persona moi desprendida e generosa, alegre, doce, pulcro. Moi entrañable, moi cercana, moi próxima, moi neneiro. Ten un carácter moi salitroso, un carácter moi cangués. É unha persoa comprometida que sabe que a dimensión artística non se pode separar da dimensión social.
Bernardino nace en Cangas un 27 de setembro do ano 1932. Nace nun sitio case estratégico, que é a casa que está aínda hoxe entre o que é o bar Macillos e o antigo bar Celta. El así a máis o deixou por escrito nun libro para el moi importante que é O León e o Páxaro Rebelde, onde reseña el xa a súa infancia, a súa nacenza. Ten que emigrar, pai mestre republicano e desposuído da praza. Para vivir ten que montar unha academia en Ribadavia. Aprendí a leer ali, en Ribadavia. Sería o ano 1944, cando eu tiña 12 anos. E vin nun libro, Moza tan fermosa non vi na frontera como unha vaquera de la Finojosa. Era castelán antigo, medio galego. Empecé a imitar Moza tan fermosa non vi en Ribadavia como unha chavala, algo así. E desde aí se empecé a ler poesía e imitar, pero non só poesía, a mí gustame a literatura. Eu tive en primeiro relación con seu pai, Bernardino Graña Refojos, que foi profesor nun colexio denominado Academos en Ribadavia, profesor meu de todas as materias de letras e de religión. Un bo día resulta que un rapaz que está ao meu lado, algo máis novo que a min, 3 anos, 4, resulta que é o fillo de don Bernardino. Fixemos o ingreso do bacharelato xuntos, se non recordo mal, no ano 43, no Instituto de Ourense, e logo volvín coincidir con el no Instituto de Vigo. É ali onde, a través dun compañeiro, contacta con Faustino Rei Romero, que está en contacto cos Celso Emilio Ferreiro, cos Álvaro Cunqueiro, os irmáns Álvarez Blázquez, a través da revista Alba, por exemplo. Eu creo que non é casualidade que puseran a vista en Bernardino para inmediatamente fichalo para formar parte de Alba. Pero, bueno, xa no ano 53, tarde, teño os 20 anos, matricúlase na Universidade de Santiago de Compostela. El chega ali e arrasa. Día 2 de maio de 54 houve as festas minervais. Saquei o primeiro premio. Había que presentar os poemas, unha triloxía, que foi unha triloxía de sonetos, e había que presentar unha comunicación en prosa e defendela dende do xurado e dende do público no Paraninfo da Universidade. O ano seguinte, o 55, tamén Santiago, conseguiu outro premio non tan elevado como no 54, xa me sentín aplaudido e querido. No 54 recordo que empecé a escribir en galego. Ainda que nas festas minervais non había ningún premio en galego. A Facultade de Filosofía e Letras non ofrecía das 7 especialidades que tiña a de Madrid ou a de Salamanca ou a de Barcelona, máis que unha de Xeografía e Historia, non a de Filoloxía Románica, que era a que eu quería estudiar, por iso fui estudiar a Madrid. Esa é a razón polo que tamén Bernardino Graña logo a especialidade faina en Madrid, e Méndez Ferrín e Ramón Lorenzo, que si fixeran os 2 primeiros cursos de Filosofía e Letras en Santiago. Por lo tanto, eu non coincido como estudiante, aínda con anos de diferencia, en Santiago. É certo que agora, calquera que teña unha certa erudición literaria deses anos, ve o nome de Bernardino, o nome meu, con algunhas colaboracións en La Noche de Santiago na época heroica e grandiosa deste periódico vespertino cando dirixía Borobó. Noite empezou o 1º de febreiro de 46. Fecha histórica porque eu creo que cada vez máis a falarse da noite, que foi o periódico máis interesante que hubo, importante desde o punto de vista intelectual e literario, tal, artístico, eu creo
atrevo a decir, en todo o século. Había que escribir entre líneas, había que cultivar o eufemismo. E non houve realmente prohibición. Claro, se houbera demasiada afluencia ao galego, seguramente sí. Pero, por exemplo, non houve obstáculo para publicar os Parradoiros do Doutor Pedraio xa no 47. E había os colaboradores que querían, mandaban as cousas en galego, publicabanse en galego. Bernardino non está satisfeito con aquela experiencia compostelá. Decide, despois dun curso, marchar a Salamanca. Bernardino inquedo, e aínda estando moi a gusto naquele ambiente, non tarde marcha para Madrid, que será a época de Brais Pinto. Un proxecto cultural coa mente en Galicia, é dicir, non esquezamos as clases de lingua e literatura galega que daba Ramón Lourenzo no Centro Galego, que lle daban unha vida importante ao lugar. Non esquezamos as conferencias as que ían. Non esquezamos os atrevementos, como de Ferrín, presentándolle unha moción de censura na Asamblea do Centro Galego de Madrid a un general, todo un general franquista ali. O grupo, en principio, éramos mezclados uns con outros. E xunteime con Ferrín, con Ramón Lorenzo, con Raimundo Patiño, con Bautista Álvarez, con Alexandre Cribeiro, con Ramiro Barreiro, con César Arias, con Bautista. Fundamos, a comenzos do 58, fundamos Brais Pinto, en Madrid. Puxe en contacto con eles, non? Dicir, con xente que estaba na universidade, con Bernardino Graña, con Ramón Lourenzo, con Xosé Fernández Ferreiro, o escritor este, e Xosé Luis Méndez Ferreiro. E a partir de aí, pois, xa compartimos as nosas ideas galeguistas de carácter nacionalista, primeiramente a través dunha actividade puramente culturalista, como era a creación de Brais Pinto, e despois xa con posterioridade, eso desembocou na fundación da UPG. Entón, vexome obrigado a citar nomes como, por exemplo, o desaparecido, tristemente, Raimundo Patiño, non? Ferrín, concretamente Ferrín. Houve outros membros de Brais Pinto que non participaron directamente na fundación, nin se integraron despois xa dentro deste partido político. Pero, concretamente, a idea da creación deste partido político xurde dentro de Brais Pinto. Cando chega ao medio universitario, entra en relación con outros escritores do seu tempo, da súa idade, que o atraen cara a escrita en galego. Así xorde o primeiro dos seus libros, o poema do home que quixo vivir, que entronca na poesía existencialista, intimista, máis ben, dolorida, propia daquela apropiación tan peculiar que se fixo do existencialismo francés que se fixo en Galiza. En Madrid mesmo eu escribí varias cousas, porque se ha lanzado xa o galego, plenamente. En parte escriben algo de Fin do Mundo. Escribín, creo que enteiro, 20.000 pesos crime. Unha peza dramática, teatro con suspense. Un teatro que venía sendo, que se chama novela negra, teatro negro, se pode decir, inspirado nun conto de Boccaccio. En Bernardino eu falo de sempre que hai tres elementos constantes, sobre todo pois, na obra poética, tamén, se miramos tamén na narrativa.
está o mar. En primeiro lugar, o mar que se produce nunha tradición familiar por parte dos avós e, sobre todo, por parte do tío Emilio. Ese mar que se plasmaría especialmente no seu libro Profecía do Mar. Logo hai outro elemento que é a terra. A terra ven tal vez por liña materna, é a avoa labrega. E hai un terceiro elemento que é o mundo dialóxico, o mundo da taberna representada polos padriños. Esa taberna, esa tasca mariñeira na que está o gato, precisamente é un dos poemas emblemáticos del. Ese mundo do diálogo, ese mundo da confluencia, da tolerancia, do intercambio de ideas. Esa é unha atmósfera mariñeira pechada, pero el domina como ninguén as atmósferas mariñeiras abertas, porque el fala do cabo de Soavela, voume poñer como Quisote en riba dunha balea natural e longa, voume facer pastor dos cachalotes. Eu defendo máis o Bernardino contador, o fistor. El bebe máis da literatura de tradición oral. El mismo o di. Se queremos que os nenos aprendan a leer e teñan interese pola literatura, o principal é os contadores de contos, os fistores, o lume, a lareira, os contos alrededor da lareira. Daí naceu a literatura. Houbo, e por sorte aínda hai, unha literatura de carácter oral considerada folclore, tanto en verso como en prosa, pero que en moitos casos acada un nivel de calidade ben alto. Esa literatura non necesitou siquera a escrita, nin o editor, nin o marketing, nin a expertos en clasificacións por idades de lectura. Un romance, unha balada, unha cantiga, o mesmo era para vellos, para maduros, ou mozos, ou nenos. Un conto calquera, aqueles contos, sobre todo, que se contaban pé do lume, tanto se dirixía para maiores como para cativos. Ou seja, a literatura de transmisión oral era o que se di hoxe literatura para todos os públicos. Nos comenzos da literatura escrita, a literatura era pensada para inculcar nas mentes mitos, lendas, deuses, máximas que ninguén debía esquecer, tivese a idade que tivese. Bernardino é un autor que nunca nos traizoa, que parte de unha forma de escribir absolutamente musical, moi coidada, que trata temas que nos son próximos, que está poñéndonos un espello diante a esta sociedade, non queda a marxe, intervén, e ademais é o poeta máis lírico, o poeta máis amoroso. E iso continúa ao longo da súa traxectoria. Eu, nese sentido, falaría de fidelidade a uns principios. Sabe que a dimensión artística non se pode separar da dimensión social. A dimensión artística vai unida á dimensión social. De feito, a súa obra toda é unha obra na que a crítica, o sentido crítico, ten unha importancia moi grande. Unha obra dunha grandísima calidade literaria en calquera dos xéneros que cultivou, pero a dimensión crítica e a dimensión social desa obra non se pode esquecer e está precisamente, creo eu, na propia calidade desa obra, vendada en parte por esa dimensión crítica que ten e ese sentido do humor socarrón e mariñeiro que tuvo máis do que ten, pero que sigue mantendo. Bernardino é compromiso, Bernardino non é ese tipo de persoa que pasa a baiche boa, non é ese tipo de persoa que lle resbala todo, que está ao seu, non. Bernardino foi e é un home comprometido coa súa patria, coa súa república, da nobleza, da nenez. Bernardino ten unha obra teatral escasa. Digamos, se o comparamos fundamentalmente coa obra poética ou a obra narrativa. Pero, ainda que escasa, é unha obra que abarca bastantes xéneros, non? É unha obra senlleira no teatro galego, unha obra importantísima que é 20.000 pesos crime, do ano 62, e supón poñer o teatro galego á altura das vanguardas europeas.
e eu creo que o que aportan todas, independentemente da súa calidade en ese momento, é unha gran riqueza de vocabulario, unha chega fundamental no vocabulario ao teatro galego. Moi purista, moi coidadoso, un canteiro da palabra, un mariñeiro do verbo. Tiles un texto de Bernardino arrecende a salitre cangueiro por toda parte, non? Cando es un personaxe 20.000 pesos que lle chama Pallolla, a mí me dá que iso é Cangas, non? En toda a súa obra, desde un punto de vista explícito, claro, mesmo nos personaxes e personaxes que existiron, como implícito na lingua. Era unha escola de galego, a Cenda Zasca. Escoitaba os mariñeiros falando, contando as cousas, non? Ia a pescar con eles. Tive un contacto co mar real, porque tiña o meu tío Emilio, irmán do meu pai, con ele ia a pescar nécoras, a pescar fanecas, fodóns, que eran bonecas pequenas, e aprendín o que era a cousa, o que era a arca, do meu tío Emilio. Esa persona que é cousa e arca. Vapor e estribor. Cousa, arca. El fala moito do tío Emilio en algunha obra. O tío Emilio embarca, se vai con el ao mar a conocer os puntos onde os mariñeiros daqui do cerco, eses puntos de referencia, eses caladeiros onde eles botaban as súas liñas a pescar. El describe unha chea de puntos que para os mariñeiros daqui do Morrazo e sobre todo de Cangas eran claves porque eran bons caladeiros de peixe. Os mariñeiros de Cangas non lle deron probablemente a poesía, pero deronlle a capacidade poética, pero deronlle as palabras, deronlle ritmos, deronlle todo un mundo literario que el despois elaborou. Fins do mundo precisamente é un canto á vida esforzada dos mariñeiros. Ese mar está sempre presente, é o mar de Cangas, é o mar do Morrazo, é o mar do traballo, non? E é un mar cheo de peixes, cheo de fartura, que dá de comer aos nenos, que está cheo de palabras e de lingua, sempre demais, unha lingua moi viva, non? E eu creo que iso está sempre presente na súa obra. Presente, omnipresente, constantemente a xente de Cangas, o mar de Cangas, os mariñeiros de Cangas, de tío Emilio, das tabernas dos mariñeiros, das cantigas, desa forma tan peculiar de vivir que teñen os povos que están abertos ao mar. O embaixador que situou a Cangas no mapa, dignificando, valorizando o noso territorio, dándolle voz, corpo e alma e vida na súa escrita. Bernardino foi arrolado no mal de Cangas, e iso está aí, os sons, todo ten que ver co son de Cangas, que ademais é un lugar onde se canta o idioma. No Morrazo é un lugar onde o idioma canta. Bernardino recolle na propia poesía, non? Non ten a Galicia no corazón, a Cangas, pero é un viaxeiro constante, non para de viaxar, tanto na súa vida universitaria como na súa vida como docente, en moitos colexios da península, non? Primeiro estive no Colexio Fingoi, onde fixo a súa colecta de contos populares da provincia de Lugo, no 61, con Carballo Calero, inda que os méritos os levou outro, pero foi Bernardino.
Cando sacou a praza, está en moitos outros lugares, está en Guadix, Zaragoza, está en Cataluña, percorre o país. En Padrón coñezo a Bernardino. Bernardino, bueno, en principio era un profesor máis, era curioso porque nos falaba en galego, el nos daba a literatura española, nos la daba en galego. Empezaba a haber pois unha certa apertura e entón Bernardino nos transmitía iso tamén. Recordo que viñera a Padrón Ferrín estivera no cárcere e Bernardino nos transmitía ese cambio que se estaba dando e que nos estábamos vivindo tamén. Naquela época coincidiu no Instituto de Cangas un grupo de docentes un pouco curioso, especial. Eran os primeiros anos da transición, eran persoas de ideoloxía progresista, nacionalista, moitos deles, que empezaron a empregar dunha maneira sistemática a lingua galega, aínda dando a literatura e a lingua española, como era o caso de Bernardino. Era habitual que dese as clases en Rodeira. Rodeira foi para nós, na nosa adolescencia, na nosa mocidade, unha especie de paraíso aberto á ría de Vigo. Bernardino Graña, que parecía que estaba nun estado místico perpetuo, que se repuxese como un Quixote contra os coches e de súpeto interrompese a lección para dicir as maiores barbaridades que lle viñan á cabeza contra eses tolos, contra o ruido ambiente, contra o que sería o medio bucólico no que él pensaba e quería vivir. Estudei filoloxía galega por todo que nos transmitiu Bernardino. Para min era, bueno, el me deu clase en primeiro, segundo e terceiro de BUP, me marcou moitísimo a min e os meus compañeiros de Padrón. 2 anos despois de rematar a carreira, me veño a Cangas e a miña sorpresa é que ali está Bernardino. Ben, tal como prometera, hoxe vamos facer unha clase especial. Non vai ser unha clase de explicacións as que son tan dados os profesores e profesoras. Tampouco vamos seguir un orde estricto, cronolóxico, por exemplo. Vamos mandar un pouco a paseo explicacións e orden. E vamos a dedicarnos máis ben á poesía. Vamos ler unha escolma de poemas o máis que podamos, de casi todos os libros en galego de Celso Emilio Ferreiro. Ele está por aquí uns anos, logo casa con Carmen Fernández, a súa derradeira muller, e marcha con ela a Brasil. Ten un periplo ali brasileiro. E no retorno xa cando volve establecese definitivamente en Tirán, somos veciños, entón a relación pasa a ser bastante estreita. Tiñamos largas conversas, pasábamos moitos días falando, comentando. El tiña moita curiosidade por o meu traballo como policía municipal e sempre quería que lle contara anécdotas, relatos das xentes de Cangas. Nos anos 90 pediume que lle fixese a edición crítica do libro Profecía do Mar. Esa relación levou a que fixese o prólogo de dous dos meus libros de poemas. É un mestre, tamén é un mestre. E creo que a miña promoción tivo con el sempre unha relación de afecto respetuoso, non? Bernardino, como fundador, un presidente fundador da Asociación de Escritores e Escritores, foi a persoa necesaria para que isto acontecese, non? Para facer confluir, para achegar, non? Entón, esa é unha dimensión humana que creo que é moi importante.
Era pois, un poeta activo, non só no plano creador, sino no plano divulgador, con recitais, con conferencias, percorría pois, os institutos de Galicia e, aparte, pois, xa digo, no familiar, mantemos pois, esa relación, pois, non digo, no persoal, no familiar, unha amizade que se mantivo e que se mantega ata a actualidade. No ano 91, el manda unha serie de textos, o primeiro, pois, O león e o páxaro rebelde, que se publicou na colección Merlín de 7 anos en diante. Bueno, trata sobre a historia dun rei que era un dictador e que non quería que no seu reino cantase ninguén. Conto do león e o páxaro rebelde. Sí? Mira, era un casariño que le chamaban Pim Pim, e andaba voando, pim pim, pim pim, ninguén máis listo que a min, pim pim, pim pam, o león cheira can. E o león estaba moi enfadado, porque ele era o rei, sabes? O rei da selva, do bosque. E todos os pásaros obedecían, menos o Pim Pim. Entón, o corvo dixo, vamos a prohibir a todos os pásaros que canten. E entón estaban todos os pásaros revoltos, todos inquietos, porque dicían, isto non pode ser, non pode ser. E o Pim Pim non fixo caso, e foi a outro pásaro e dixo, quero un gorriño moi bonito de plumiñas. E fixeronlle un gorriño bonito de plumiñas, pero despois el colleu, puso e marchou sin pagalo. Entón o león estaba moi enfadado. E bueno, pois que o traian xa enseguida. E entón collerono, levaron diante do león, e aínda ali diante o Pim Pim, pim pim, pim pum, que pasaron listo, pum. Entón o león enfadouse, bum, abriu a boca, meteu-no dentro da barriga. Pero dentro da barriga, o Pim Pim, a peteinar. E o león doíalle moito o estómago, trouxeron un raposo que era médico, trouxeron unha coruxa que era moi sabia, pero nada, ningún día acertaba. Entón o Pim Pim peteiraba ali dentro, peteiraba ali, hasta que saiu pola boca. E cando saiu pola boca, foi cantando. Pim pim, pim pum, que pasaron listo, pum, non me podo reír ni ningún. Plum. Gostou? Gostaste? Tamén estaba moi preocupado por unha cuestión, porque veía como a relación ca natureza, co medio, ca nosa cultura e ca nosa tradición oral íanse perdendo, non? Por interferencias, digamos, con elementos como podía ser a televisión, o tipo de xogos que se facían aos nenos, a incorporación dos móviles, todo eso a él lle preocupaba e creía que era fundamental que esa historia nosa, que esa tradición oral, que nos diran os nosos maiores, que non la contaran, que non se perdera e que permanecera escrita. Estes libros, na maioría dos casos, tamén son reelaboracións de contos populares, de contos tradicionais. Temos o caso de Xan Guindán, que foi, aí teríamos toda a reelaboración do conto de Xan, do conto de Xan o Tonto, ou teríamos os diferentes, o Rata Linda de Compostela, o Planeta de Ratos Tolos, co que levou o premio Merlín, contos que se afondan no tradicional, que moitos deles representan arquetipos, que representan fenómenos da natureza, fenómenos da historia da Terra. E o que fixo foi cubrir lagoas onde non había traballo, non había nada feito, onde era campo ermo. A narrativa, un xénero que nos últimos tempos desenvolveu dun xeito moi, pero que moi exitoso. Recomendo o Protomaseo do Neto de Herodes, obra documentadísima, galardoada co Premio Isoatlántico de Narrativa, e o cumio, no meu punto de vista, do que é a narrativa de Graña. Agora que estamos a falar do perigo que corre o planeta, que corre o noso país,
non coa contaminación, sino co envenenamento das súas terras, das súas rías. Ten en Bernardino un precursor. Que non o saiba o vento namorado, que vai agrimando unha a unha as praias. Non é siroco, ningún vento seco, o que nos ceifa a vida dos pequenos, o que arrasa as casoupas, o que rouba as forzas das mulleres entregadas ao diario labor, o que desgarra as carnes das nacións sacrificadas en aras do progreso da falacia. Non é o vento cruel, nin a arrogancia de tiranos gordechos e ignorantes sobre tribos humildes e simpáticas, cubertos de ouro e peles de animalias. Nin son nenos famentos, nin obreiros, os que andan a estragar, a desangrarnos, a machucar as rosas, os ensoños, a macular a gloria da alborada. Non son horríveis bocas de lamprea os que nos van mirrando aldeas, seiva, nin son os mariñeiros os que manchan, os que chuchan o sangue e toda a alma. Sabemos de dragóns con moitas linguas, con moitos barcos cheos de cobiza, serpes con máis de 7 testas malas, parlantes monifates con gravata, que ignoran sacrificios, que non saben do doce ollar calado e solidario, que venden todo o mundo ao negro inferno, que esquilman cada día, sempre en ansia, sen sombra e sen amor, pois nunca aman sen sombra e sen amor, pois nunca aman. Non é siroco, ningún vento negro que xoga a ser a morte con gadaña, que non o seiba o vento enamorado que vai agremando unha a unha as praias. Foi un poeta moi querido, foi un gran rapsoda. Os seus espectáculos de declamación pois eran moi celebrados. Desexaría que recordasen pois cunha persoa, unha boa persoa, e que lle gustaba ser recordado pola xente e que lle gustaba estar coa xente. Os nosos grandes poetas como ele, xa un clásico en vida, vivirán en tanto que nós tamén sexamos capaces de manter o idioma vivo e actuante. Imagino a un Bernardino co puño ergueito declamando, con esa forza, esa vitrosa, con esa forza de mar, con esa forza de literatura, de compromiso, de país.